Existe no Ceip, mas Balxeiro, un espazo aislado de todo o balbordo que se vive diariamente nun centro escolar. Un recuncho de paz e tranquilidade onde deixar fluir a imaginación e a creatividade. Esa é a nosa biblioteca escolar. Un lugar onde poder disfrutar do prazer da lectura. Cun único obxectivo: pasar un rato agradable. Para elo contamos cun amplio catálogo bibliográfico, formado na súa maioría por libros de entretimento organizados por idades e materiais, e por suposto tanto en castelán como en galego. Ademais, a biblioteca posúe unha amplia variedade de libros de consulta e enciclopedias, así como fondos audiovisuais, sobre todo películas de animación. Por suposto, contamos cun servicio de préstamo para que semana a semana os nosos lectores e lectoras poidan levar os libros que desexen para as súas casas, coa única condición de tratalos como se foran seus. Pero non vos creades que só é un centro de animación á lectura. Todos os mediodías, a biblioteca transfórmase nun verdadeiro obradoiro creativo, no que se levan a cabo todo tipo de actividades artísticas, relacionadas, sobre todo, co deseño, ilustración e decoración. É que de aquí saíron a maior parte dos murais, cartaces e adornos que decoran o noso cole, e os distintos actos da nosa produtora escolar, os Ollos do Miño. Como vedes, este é un espazo moi importante dentro da nosa vida escolar. Espazo que pouco a pouco vaise ampliando e modernizando. E é que ademais contamos con conexión a internet, así como a pizarra digital, o que convirte a nosa biblioteca nun auténtico centro multimedia. Así é a nosa biblioteca escolar, un recuncho onde cultivar mente e alma.